Sí, porque estamos en papeles. Mira el calendario. Viene, yo no mire. Bien. Sí, está bien. Ay, sí, pues vamos. ¿Qué pasamos? ¿Qué quieres? Si no presta, que no me gusta Paula. No veo Paula. Si no presta, que no me gusta Paula, joder. Claro, mira, sí. Si no presta, he dicho. Prestas mal. Prestas mal. Vai vir agora. Toma. Ah, vale. Fala, chico. Saldo plano. Por favor, Que para que... Por favor, deixa... No. Deixa coller o plano. Deixa coller o plano bonito. Por favor. A ver se tratabas disto. Que le puxera a goma, coño. Pero Paula diz que chega un pouco máis tarde, non? Sí, Paula chega un pouco rechiño tarde, entón sacamos a foto despois, ao final, para que estea ela tamén e que esteamos todos, mellor. Bueno, casi podemos empezar, porque Manu di que vai tardar un pouco rechiño, entón cando chegue incorpórase, non hai problema, verdad? Vale, pois entón empezamos, se vos parece, porque é hora. Empezamos co pleno ordinario de novembro. Bueno, boa noite a todas e a todos. O primeiro punto da orde do día é a aprobación do borrador da acta anterior, da do 26 de outubro de 2017. Hai un par de cousiñas que vos comenta a secretaria. En la relación de asistentes, dupliqué a unha persona e me comía a outra. Vale, non sei se se fijaron, pero está dos veces don José Vázquez Rama e falta don José Ángel de Milas. Y después, en la parte de la cuenta general, en la aprobación de la cuenta general, cuando se concluye, no hay más intervenciones, porque la propuesta sometida a votación se está aprobada por los votos a favor de la se dice, y siendo resumen de la contrascribente, eso no... Falta, sí, hay un proyecto ahí. La interventora decidió que no era necesario ponerlo, entonces voy a quitar ese trocito en el acta y son las dos cosas que hay que hacer. Bueno, algo máis sobre a acta Partido Popular? No, nada máis que comentar. Boas tardes a todos. Vale, Partido Socialista? BNG? No. No? Pasamos entón a votación da acta. Votos a favor da aprobación? Unanimidade, vale. Bueno, o segundo punto de orden do día é a declaración institucional do Concello de Muros con motivo do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Había tres propostas na Comisión Informativa de Declaración Institucional, unha que chegara de un colectivo buserana, outra que chegara do Partido Popular e outra que chegara do Partido Socialista. Entón, na Comisión Informativa decidimos por unanimidade facer unha conxunta que redactou o Partido Popular, o portavoz do Partido Popular, e vamos a pasar a ler e vai a ser a que se debata porque non tiña moito sentido debatir tres veces sobre o mesmo asunto e tres propostas similares. Entón, fixemos unha refundición das tres en unha. Paso a ler a proposta de declaración institucional. Con motivo da celebración o pasado 25 de novembro do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres, o Pleno da Corporación do Concello de Muros aproba a seguinte declaración institucional. A violencia de xénero constitúe unha grave lacra social que atenta contra os dereitos humanos e contra o dereito fundamental á igualdade e non discriminación por razón de sexo. O número de vítimas directas e indirectas desta violencia resúltanos insoportable e como Corporación Municipal queremos manifestar o rechazo máis contundente a toda forma de violencia sobre a muller. A nosa disposición a apoiar as movilizacións contra a violencia sobre as mulleres e a pôr en marcha programas de detección e eliminación de calquera actitude machista nas instalacións municipais. Tamén a traballar coas entidades educativas e asociativas do Concello na posta en marcha de medidas de sensibilización e prevención deste tipo de violencia. Instar a Xunta de Galicia a seguir avanzando na procura de todas as garantías necesarias para que a atención ás vítimas de violencia de xénero teña un carácter integral,
personalizado e áxil, e se lles garanta o respecto á súa intimidade, privacidade e dignidade, mellorando os medios e recursos postos á súa disposición e avanzar na concreción do Pacto Galego contra a Violencia Machista acordado por unanimidade polo Pleno do Parlamento Galego o 25 de xaneiro de 2017, así como destinar o 1% dos orzamentos do 2018 á prevención e loita contra todas as formas de violencia contra as mulleres. Instar o Goberno do Estado a seguir traballando e avanzar na aplicación das 213 medidas aprobadas no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, cumpridamente no que se refire á devolución das competencias ás entidades locais no exercicio das políticas de igualdade e contra a violencia de xénero e que de forma urxente se faga chegar ao Concello de Muros a dotación orzamentaria concretada na data de aprobación da Lei contra a violencia de xénero. Por en marcha a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, da que se aprobou a súa constitución no pleno celebrado o 27 de abril de 2017. Acordamos tamén dar traslado deste acordo ao presidente do Goberno, ao presidente da Xunta de Galicia, ao presidente da FEM e aos ministros de Sanidade e Facenda. Intervencións. Partido Popular. Bueno, pois nada, era o que vostede xa comentou, que efectivamente había 3 propostas, 2 mocións, unha que presentou para o Grupo Socialista, outra que presentou o Grupo Popular e unha que traía a Alcaldía, que era da Asociación Feminista Buserana, que se presentara no Concello no mes de xuño. A nós pareceunos máis acaído, que nun tema que ademais creo que estamos todos de acordo, pois, bueno, mostrar unidade e facer unha declaración conxunta. A proposta que nos trouxemos, engadíuselle por parte do Grupo Socialista e por parte do BNG, pois as observacións que consideraron e, bueno, pois é a que quedamos todos en acordo en traer a este pleno. Partido Socialista. O Partido Socialista, como non podía ser de outra maneira, presentamos unha moción na defensa das mulleres e contra a violencia de xénero. Cando na comisión informativa é verdad que entre todos os grupos hai unanimidade sobre este tema no Concello de Muros, estamos contentos e moi de acordo que se faga todo o posible para poñer a luz de que Muros está en contra a violencia de xénero. Vese agora en todos os escaparates e en todos os medios de que estamos facendo algo, dende logo, na medida das nosas posibilidades, para que eso non suceda e, polo menos, concienciar os rapaces nos colexios e en todos os ámbitos de que hai que acabar con esta lacra que nos asola durante fai moitos anos, e a aportación que fixemos nós e que nos parecía importantísima que traíamos na nosa moción e que si se fixo constar ao final na que fixemos entre todos, era que o Concello de Muros leva moitos anos sin recibir a asignación que lle corresponde ao Concello para loitar contra a violencia de xénero. En concreto, en Muros, cando gobernamos o Partido Socialista, adquirimos e puxemos medio en funcionamento unha casa aí en Miraflores para a acollida das mulleres de violencia e cos seus fillos, e non fomos capaces de poñela, de seguir adiante cas inversións en esa casa, e agora pasa o mismo, supoñemos no Concello, porque non hai asignación presupuestaria para eso. Entonces, aparte da idea que temos todos de que hai que loitar contra esa violencia de xénero, decirlle tamén ao Goberno que eses cartos que nos corresponden por lei ao Concello, que os necesitamos e que dende logo que si os tuviéramos, que independentemente do grupo político que estuvera no Goberno, que seguramente teríamos feito entre todos algo máis para poder dar cobertura a esas necesidades que aparecen en servicios sociais e que, dende logo, que todos os gobernos nos vemos sempre cas más atadas para darse a solución adecuada e, que esperamos que de ahora en adiante, que con esta moción que presentamos todos en común, nos escuiten e que doten ao Concello de Muros dos medios necesarios para poder dar acollida e o que necesiten esas mulleres de violencia de xénero. BNG.
Ben, como xa falamos tamén na Comisión Informativa, agradecer ao Partido Popular a síntese que fixo das distintas mocións e tamén que se pudera chegar a un acordo recollendo as aportacións que fixemos os demais grupos, non? Que ademais considero que son importantes matizadas, vale? Tanto polo que dicía agora a portavoz do PSOE, como tamén a aportación que fixemos nós de deixar marcado por escrito o tema do 1%, non? Da Xunta, que é algo que o BNG leva defendendo xa tempo, no pleno pasado incluso o defendeu no Presas no Parlamento galego. O tema de destinar o 1% do orzamento total da Xunta a causa da loita contra a violencia de xénero, contra a violencia machista, parecenos importante matizar a cantidade exacta que estén, porque no texto que viña falábase de, bueno, pois, dotar de máis orzamento e demais, non? Consideramos que ese punto do 1% pon por lo menos un punto de partida de que vai haber certa cantidade de cartos para traballar para isto, non? Porque é evidente, e vese no texto, que todas as organizacións políticas estamos no mesmo camiño neste tema, pero sí é evidente tamén neste propio texto que lle reclamamos ao Estado que faga máis do que fai, que reclamamos á Xunta que faga máis do que fai, que lle reclamamos ao Concello que faga máis do que fai, porque estáse vendo claro que non é suficiente o que se está facendo, non? Entón, pois, ir poñendo pasillos concretos, pois tamén nos pareceu importante que figurase así. Bueno, algo máis que engadir? No, simplemente, bueno, destacar que efectivamente creo que todos estamos de acordo, pensamos que foi un gran avance a asinatura do Pacto contra a Violencia de Xénero a nivel estatal, que se aprobou por unanimidade, bueno, non por unanimidade, que Unidos Podemos abstívose, pero o resto dos grupos políticos apoiaron. Creemos que esas 213 medidas que se marcan son importantes, teñen unha dotación orzamentaria importante, e esperemos que seamos capaces entre todos de seguir loitando contra isto que é necesario, que cada día vemos que non é suficiente. O socialista, BNG. Estamos de acordo. Nada máis tampouco, simplemente matizar no concreto no que nos toca, pois que desde aquí desde o Concello que se faga todo posible tamén, vale, para mellorar esta situación. Bueno, dentro do grupo de goberno, antes de nada agradecer a boa disposición de todos os grupos a chegar a un acordo conxunto. A verdade é que o tema é de tal importancia que é especialmente grato ver que hai acordo nesto, non? Dende o grupo de goberno, bueno, xa durante todo o mes levamos impulsando actividades desde o Concello. Unha delas foi a adhesión a esta campaña en negro contra a violencia, a que toda a corporación, todos os grupos tamén tivestedes a ben sumarvos, visibilizando hoxe, non, todos xuntos, a loita contra a violencia de xénero, e é unha campaña, bueno, é unha decisión da que nos sentimos especialmente orgullosos porque se adheriron a ela moitísimos establecementos, entidades, asociacións de todo o Concello, desde unha punta a outra. A verdade é que é importante visibilizar este problema e a cidadanía muradán de todo o Concello respondeu magníficamente, que creo que é algo que se reflexa hoxe moi ben neste pleno da corporación con todos os grupos uniformados coa camiseta desta campaña, non? Incidir tamén en que fixemos unha actividade especial este ano nos centros educativos porque nos parecía importante con esa edición do número do libro dos bolechas que visitan o CIM de Muros, foi o primeiro CIM que visitaron os bolechas, e pensamos que é importante traballar cos máis pequenos para que medren en igualdade e practicando a igualdade sendo iguales. Entón, bueno, nada, que nos sentimos eso, especialmente satisfeitos de toda a cidadanía muradá e de toda a corporación morada tamén en esta ocasión, así que creo que desalientar como mínimo. Bueno, pasamos a votar, se vos parece. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Ben, o punto número 3 chamase Proposta sobre a defensa da industria e do emprego na comarca. Bueno, nos chegou ao grupo de goberno unha proposta de comisións obreiras sobre o peche da conserveira de Calvo. Entón, dentro do grupo de goberno entendemos que a nosa obriga velar polo traballo no Concello e na comarca, co cal, vendo que isto non interfire para nada no traballo que está facendo o Comité de Empresa pola súa parte, pois decidimos traelo para que se puidera debatir e votar se procede aquí na Corporación Morada. Paso a leela.
Trasladamos ao Pleno da Corporación para ser debatida e aprobada, se procede, a proposta de comisións obreiras sobre a defensa da industria e do emprego na comarca. A proposta de comisións obreiras sobre a intención do Grupo Calvo de pechar a súa fábrica en Esteiro supón unha gravísima ameaza sobre o emprego e a economía de toda a comarca que vai máis alá do problema laboral. Porque non é un traslado de persoal, é un peche da empresa con graves consecuencias sobre as empregadas directas de Conservas Esteiro, pero tamén para o emprego indirecto que xera no entorno. En Calvo Esteiro traballan 100 persoas de forma directa, pero hai outras 120 que traballan de forma temporal e, ademais, a empresa xera outros 80 empregos en actividades externas. Son 300 postos de traballo ameazados, case todos eles ocupados por mulleres nunha comarca con pouca industria e, polo tanto, poucas oportunidades de emprego. Calvo Esteiro é a principal fábrica na zona e o seu peche repercutiría moi negativamente na economía dun territorio xa deprimido industrialmente. Non hai ningunha razón para pechar a empresa, que pertence ao Grupo Calvo, unha das maiores empresas conserveiras de Europa, que factura case 600 millóns de euros e gañou o ano pasado máis de 51 millóns de euros. Calvo Esteiro necesita un investimento de pouco máis de 1 millón de euros para modernizarse. Os beneficios de cada ano do grupo multiplican por 50 veces a inversión necesaria para garantir o seu futuro. A Xunta de Galicia non pode ser cómplice desta decisión. En primeiro lugar, porque a súa obriga é defender o emprego e a actividade económica nunha zona desindustrializada. En segundo lugar, porque o Grupo Calvo é receptor de axudas multimillonarias outorgadas pola Xunta. Noia, Serra de Outes, Muros e Carnota non poden permitir o peche da única empresa de todo este territorio que ten máis de 100 empregos, a empresa industrial máis significativa que leva 30 anos xerando emprego e riqueza. Defendemos o emprego, a industria, a empresa, a economía da zona. Defendemos a continuidade de Conservas Esteiro. Por todo isto, propoñemos o seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia a que actúe directamente sobre o Grupo Calvo para que faga os investimentos necesarios para mantela aberta. Bueno, isto é o que nos trasladou Comisións Obreiras. Partido Popular? Ben, bueno, como xa comentamos na comisión, o Grupo de Goberno asume a proposta presentada por Comisións Obreiras, porque, como ben indicou a secretaria, quen ten capacidade para presentar propostas e mocións no Pleno da Corporación son os membros da Corporación. Isto tamén ven a conto, porque non sei se vostede recorda que cando trouxo unha moción sobre os circos con animais que presentaban a persoa allea, no mes de agosto de 2015 nos comentamos que creíamos as nosas dúbidas de que se pudera debater unha proposta que presentaba alguén alleo á Corporación. E, bueno, vostedes empeñáronse en tramitala igual. Entendemos, polo tanto, que asumen completamente a proposta que presenta Comisións Obreiras. A decisión de manter aberta a fábrica corresponde ao Grupo Calvo, iso non se lle escapa a ninguén, que tanto a capacidade de actuación da Xunta como o Concello está limitada. Recoñecemos que o peche de Calvo é unha malísima noticia para Esteiro, para Muros e para toda a contorna, e se existe a posibilidade, aínda que sexa remota, de que continue a actividade na fábrica, dende logo nós estamos polo labor de que así sexa. Así o manifestamos tanto na Xunta como na Diputación, onde o Grupo Popular, a instancias nosa, presentou unha moción nese sentido que foi aprobada na Diputación por unanimidade. Con posterioridade, manifestáronos desde a vicepresidencia da Diputación que non querían interferir na negociación e que, polo tanto, non se iba a convocar unha xuntanza cos traballadores que nós tamén pedíramos. No pleno do mes de outubro, preguntámoslle cando tiña pensado convocar a Xunta de Portavoces que quedou de convocar en setembro para falar deste tema. Por suposto, nin houbo resposta, nin houbo convocatoria. Vostede dinos que fixo unha xestión cos traballadores e que eles están de acordo ca proposta que trae. A nós non nos consta nada de isto, e considerando, ademais, que xa se aprobou neste pleno unha moción por iniciativa do BNG rexeitando o peche de Calvo e apoiando os traballadores, que está asinado un preacordo coa empresa, segundo podemos ver na prensa, e dada a delicada situación que están a pasar os traballadores de Calvo e as distintas posturas mantidas polos distintos sindicatos con representación no comité de empresa, a nós non nos parece oportuno que a corporación asuma como propia a postura de un só deses sindicatos, e a nosa proposta sigue sendo, como xa manifestamos tamén na comisión,
que convoque vostede unha xunta de portavoces a que asistan os membros do comité de empresa e apoialos nas súas reivindicacións concretas no seu conxunto, non só nunha delas. Mañán mesmo teñen unha nova reunión os representantes dos traballadores coa empresa. O que lle pedimos, por tanto, é que retire vostede este punto e durante a próxima semana nos convoque a todos a unha reunión e tratemos de apoiar as traballadores nas propostas que presenten. De momento, nada máis. Partido Socialista. Ben, nos xa dixemos na comisión informativa cando a señora alcaldesa estás fallando, Nos xa dixemos na comisión informativa que cando a señora alcaldesa propuxo esa moción, a proposta de Comisións Obreras, nós tamén dixemos que non se podían traer mocións propostas porque o regulamento do Concello de Muros así o di, que non se poden traer. Ao final dixo que a instancia con consulta que a señora secretaria dixo que era a instancia da alcaldía ou do grupo de goberno. Ben, o que creo que todos temos claro e que nadie se leva engaño, creo que non hai ninguén no Concello de Muros que este contento, xa non digo contento, pero que non este sorprendido ou disgustado polo que está pasando en Calvo, porque efectivamente é unha das poucas industrias que temos no Concello e unha das industrias de que efectivamente a maior parte das traballadoras son mulleres, o cal é un problema gordísimo para o noso Concello que Calvo peche. Creo que a solución de que Calvo peche ou non peche non está nas nosas mans. Ojalá estuvera nas nosas mans, que de aquí estou completamente convencida de que saliría unha unanimidade que con cada un levantaríamos dúas mans, que son as que temos para que Calvo non pechara. Repito, que non está nas nosas mans e segundo, o que si está nas nosas mans é non interferir en esas negociacións que se están a levar a cabo, polo menos, se tuviéramos a completa seguridade que desde aquí, que a decisión que se tomara, íbamos a empuxar ou facer algo favorable para esa reunión que van a ter mañán, pois seguramente que tamén faríamos todos iríamos no mesmo sentido. Pero eu xa dixen na comisión informativa que me iba a poñer en contacto co comité de empresa, que xa había falado con eles polo preacordo que habían feito a nivel profesional e bueno, que había moitas cousas, había algún punto moi vamos a hacer moi complicado, que estaban aí a negociar e que eles creían, ou polo menos tiñan esperanzas de que este fin de semana se chegara a un acordo definitivo sobre eso e que tamén decían que o comité, o sindicato mayoritario que había firmado ese preacordo, que era o UGT, que estaba pola labor de solucionar esa maior parte dos problemas, porque efectivamente hai moita xente que non soamente, como di aí Comisións Obreras, o problema dos fixos, hai fixos discontinuos e xente que traballa de unha forma tamén que a empresa considera como peonadas, e entonces estáse buscando unha fórmula para entre o comité de empresa e os sindicatos e Calvo, o Grupo Calvo, unha fórmula para que non perjudique o menor número de traballadores. Comisións Obreras di que é un peche da fábrica. En realidad un peche non é, porque senón sería un montón de despidos e todo o mundo iría a calle. Con iso non queremos decir que non sea preocupante e que non sea un problema grave, como vimos dicindo, porque efectivamente de pasar a estar traballando a xente prácticamente na porta da casa, ter que desplazarse non sei cantos kilómetros con non sei cantas horas novas antes para ir a traballar a porta da casa, pois o señor levantabaste media hora antes e ahora necesitas 2 horas máis, e iso é un agravante co que hai xente que non ten 20 anos e que esas 2 horas máis, tanto para ir como para vir, supóñenlle, ademais do traballo que teñen que realizar ali, supóñenlle un novo esforzo e un empeoramento nas súas condicións de traballo, independentemente de que llo paguen ou non. Polo tanto, creemos que
bueno, que é perxudicial ahora mismo que está pasando ca empresa Calvo. Pero tamén creemos, e volvo a repetir, que nós puxémonos en contacto co comité de empresa e recomendáronnos que non interferíramos en esa negociación porque tiñan medo, o sea, queren guardar unha cautela de que non se contamine esa negociación. Co cal, como non sabemos, creemos que esa proposta de Comisións Obreras, que agora ao final é unha proposta de Compromiso por Galicia e do Grupo de Goberno, que non temos seguro que non vai interferir nas negociacións que se van a facer mañán, e como é unha petición desde o Comité de Empresa, que efectivamente que apoyemos na medida do posible que esa reunión se faga e esa negociación se faga de forma tranquila e sin interferencias, pois nos propoñemos o mismo, que se deixe esa proposta enriba da mesa, que se convoque aos representantes do Comité de Empresa e se pode ser a representación do Grupo Calvo, que se fale con eles, pero despois de que os traballadores teñan unha postura ou polo menos vexan que pasou ese momento de que podíamos interferir de alguma maneira para que eles non conseguiran o que están loitando e o que están negociando. Co cal, creo que os debemos deixar negociar e as respostas desa negociación, pois a petición deles ou a proposta nosa, pois ofrecernos para o que todo lle podamos axudar, pero en este momento deixalos negociar e non interferir en esas negociacións. Venega. Ben, dicían as portavoces que non sabían se o goberno municipal asumía o texto presentado por Comisións Obreiras. Nós, desde o BNG, sí que o asumimos plenamente, ademais. Nós entendemos que, mentras quede unha porta mínima aberta para poder evitar o peche da fábrica, nós estaremos intentando colaborar ao máximo con iso sempre. Entendemos que no Comité de Empresa, que certamente está negociando ca propia empresa as condicións dun hipotético traslado do persoal, entendemos que o comité tamén está bastante fraccionado e non están todos na mesma postura, e ademais tamén moitos traballadores van a quedar perxudicados porque en todas as negociacións hai traballadores que van quedar perxudicados, e nesta máis cando boa parte do plantel dos traballadores non está sendo representado nesas negociacións, porque está o comité de empresa, pero só unha parte maioritaria, pero só unha parte, porque Comisións Obreiras e a CIGA non están no mesmo punto de entendemento ca empresa que está UGT. Dito isto, que é o propio concreto do asunto, a minha política do medo de que desde un pleno dun concello non se poda facer unha declaración institucional pensando que os señores de Calvo, porque nós digamos aquí A ou B, lle van a perxudicar máis ou menos, a mí iso pareceme de outra época, non me parece de hoxe. Nós somos un pleno totalmente lexítimo para poder decir daqui que estamos en contra do peche e que faremos todo o posible para que non peche a fábrica e que lle pediremos a Xunta o que consideremos que lle tenemos que pedir a Xunta. Neste caso, que intente interceder. Que intente interceder cunha empresa que é unha das altamente subvencionadas por parte da propia Xunta. Entendemos que a Xunta podería facer moito máis a hora de negociar políticamente con este tipo de empresas que se aproveitan para enriquecerse e despois deslocalizar o traballo en outros países, perxudicando amplamente as nosas veciñas e veciños, como neste caso, non só en Esteiro, sino no Concello e en toda a comarca. Isto non é un problema só dos traballadores de Calvo, é un problema, como xa se dixo aquí, como xa se aprobou aquí na moción que presentamos no seu día, de toda a comarca. E non é un problema só do peche dunha fábrica, sino de todo o que ten alrededor de si a fábrica. Un problema que vai moito máis alá de que o comité de empresa representado por UGT considere que nós teñamos que calar a boca
vale, para non prexudicar as súas negociacións. Os traballadores negocian ca empresa, a non ser que nós pidamos aquí que se cree unha lei para prohibir negociacións de comités de empresas con empresas, non vexo como podemos interferir no resultado desa negociación. E, ademais, se non houber acordo, e ao final hai un ERE, nese propio ERE ten que haber unha negociación, o sea que a negociación estará sempre ao alcance de todos e todas as traballadoras. Deixando claro que entendemos que se non o entenderamos así, pois igual votaríamos diferente que pedirlle a Xunta que interceda cunha empresa que, ademais, ten bastante boa relación. De feito, fai menos dun mes ven de proclamala, de darlle un premio como unha empresa referente, un exemplo para a cultura empresarial deste país, menudo exemplo, vendo o que está facendo en Esteiro. Consideramos que pode facer moito máis do que está facendo para evitar o pechete caldo. Por eso, imos a apoiar a proposta de Comisións Obreiras que trouxo o Grupo de Goberno a este pleno. Partido Popular, segunda intervención. Pois, como moi ben dixo o señor García, xa fixemos unha declaración institucional. O que se propón agora é que adoptemos a posición que adopta un dos sindicatos que está presentes no Comité de Empresa. No Comité de Empresa hai representantes do UGT, hai representantes de comisións e hai representantes da CIEGA. Os que firmaron o preacordo foron os representantes do UGT. Pero iso é un preacordo que é un documento base para seguir negociando e seguir traballando. Por iso, a nós non nos parece de recibo que a corporación se posicione na postura dun dos sindicatos presentes nese comité, porque entendemos que a situación é bastante delicada entre os traballadores e que non hai que afondar máis en ese tema. Hai bastantes conflitos xa para que nós nos posicionemos ao lado dun sindicato que, ademais, en este caso, non é maioritario no comité. No comité están todos. Quen firmou o acordo, quen asinou o acordo, son unha parte do comité, pero no comité están todos, e na negociación están todos. Por iso non nos parece oportuno que nós nos posicionemos ao lado dun sindicato. Non é que instemos a Xunta ou non instemos a Xunta, é que estamos asumindo a posición dun sindicato. Por iso creemos que o mellor é deixar isto encima da mesa, deixar que mañán teñan a reunión tranquilamente e se a semana que ven os traballadores nos plantexan que os apoyemos en reivindicacións concretas, pois que en vez de 33 días lle den 45, que en vez de o tempo que lle máximo que lle dan xa un ano e medio sean 2, pois o que eles necesiten e precisen. Esa é a nosa postura. Os traballadores no seu conxunto, non unha parte deles. Nada máis. Partido Socialista, segunda intervención. Bueno, pois nós tamén non vamos a facer a demagoxia que está facendo o BNG, que se quer medallas, eu creo que xa ten que colgar en outra ocasión. Non, esta creo que é un tema demasiado delicado para andar buscando medallas por algún lado. E nós non é que estemos con ningún sindicato, nós estamos a defender os traballadores na medida en que sepamos e podamos. Cal é a medida que podemos? Pois, por desgracia, non é moita, pero, dende logo, efectivamente, ese comité de empresa que di o señor do BNG que non están representados, si están representados todos os traballadores, o que pasa é que non todos están de acordo, non todos firmaron ese preacordo. Entonces, se non todos firmaron ese preacordo, nós aquí, volvo a decilo, e aí estou de acordo co que di a portavoz do Partido Popular, non nos podemos posicionar a favor de nadie. Eu creo que a nosa posición debe ser clara a favor dos traballadores, simplemente dos dereitos dos traballadores. Non podemos estar de acordo nin con UGT, nin con comisiones, nin ca CIEGA. Ese é un problema aparte, que a nós creo que ni nos vai, ni nos ven. O sea, non sei, é o que acabo de dicir fai un minuto, non é un problema de que ahora a Comisións Obreras presenta unha moción aquí que nos parezca de maravilla e que ao final con eso non fagamos nada, e tampouco se trata de que sea a política do medo, é a política da tranquilidade e de non intervir. Cando non se pode intervir e a mellor solución é non meterse en eso, pois hai que asumilo, hai que dicir, mira, pois ahora mismo hai que deixar negociar a quen quer negociar. O sea, todo o que se faga por fora, eu creo que, non sei se vai ser prexudicial, pero, dende logo, se desde os traballadores, se desde os representantes dos traballadores nos están pedindo que, de momento, que non fagamos nada e que deixemos negociar a eles tal e como están, pois eu creo que lle temos que facer caso.
tamén, se fora de outra maneira, e supoño que o comité de empresa hubiera presentado aquí algunha solicitude ou algunha moción para traer ao pleno e facer valer as súas peticións. Cando non o fixeron, será por algo, será porque o que interesa neste momento é deixalos negociar e deixalos traballar. Que a Xunta podía facer outro tipo de cousas, sin ninguna dúbida. O sea, o Grupo Socialista non estamos de acordo de como está levando a Xunta a negociación, que había que leválo de outra maneira, que non sabemos se sería mellor ou peor, pero de logo non estamos de acordo con o que están facendo. Pero iso non quer decir tampouco que teñamos capacidade desde o Concello de Muros para intervir ou para presionar ou para marcar unhas pautas e dicirlle a Xunta como ten que facer esa negociación. Eu creo que, volvo a repetir, que hai que estar cos traballadores, non se trata de facer demagoxia, ni se trata de perjudicar a nadie, trátase de beneficiar todo o que podamos, empuxar todos no mesmo sentido, e como fixemos ca moción anterior da violencia de xénero, eu creo que aquí debíamos estar todos de acordo en escoitar o que nos din os traballadores e non escoitar simplemente unha parte deles como é o que se está traendo aquí ahora mesmo, porque Comisións Obreras, se non firmou ese preacordo, será porque non está de acordo con parte dos puntos dese preacordo. Se o UGT se o firmou, que é un sindicato maioritario, pois será porque está de acordo e lle parecen ben. A CIGA tampouco non se pronuncia, non di nada, co cal eu creo que en este momento pois non debemos tomar posición por ningún lado, debemos tomar posición por defender os dereitos dos traballadores e non interferir en esas negociacións. Co cal, nós ímonos abster en esta votación porque creemos que é a mellor postura para a defensa dos traballadores e de que se conserven todos os dereitos dos traballadores e traballadoras do Grupo Calvo de Esteiro e de Muros e da xente que traballa ali, en este caso, do Concello de Muros. Venega, segunda intervención. Ben, pouco máis que engadir, a verdade, pero, bueno, en frente á política de calar e de non tomar posición, como dicía agora a portavoz do PSOE, nos consideramos que justamente este pleno está para eso, para tomar posición, é para decir o que opina, é para defender, como decíades, os traballadores no seu conxunto. Decíades, hai que escoitar os traballadores e non só unha parte, hai que escoitar a todas as partes. Nos consideramos que esta parte dos traballadores non interfire para nada, pero absolutamente para nada, na negociación. E que ademais o que reclaman é algo que nos parece obvio e que debería de ter tido lugar desde o principio xa, que a Xunta tomase partido neste asunto. Dicíades que hai que atender, voume quedar con esa frase, os traballadores no seu conxunto. Os traballadores no seu conxunto, absolutamente todos, o 100%, se lle preguntamos, queren quedar en Esteiro a traballar. E neso, mentre queda unha porta aberta para poder chegar a ese punto final, se ten que ser por esta vía, pois por esta vía, nós estaremos sempre nesa posición. Bueno, vamos a ver. A proposta de acordo di instar a Xunta de Galicia que actúe directamente sobre o Grupo Calvo para que faga os investimentos necesarios para mantela aberta. Haberá algún traballador, estea no comité de empresa ou non, que non estea de acordo en que se faga o posible dende a Xunta para que a conserveira quede aberta? Eu estou segura que non. En ningún dos 3 sindicatos que forman o comité de empresa, en ningunha das persoas que traballan na conserveira de Calvo e a máis, en ningunha das persoas que viven no Concello de Muros e na comarca, probablemente. En ningunha parte do texto da moción se fai mención a suspensión de negociacións, a modificación de negociacións, o aprazamento de negociacións, en que termos deben ser as negociacións, en ningún momento da proposta. En ningún momento da proposta se menciona ningún outro sindicato. Esta proposta é perfectamente compatible coas negociacións que está habendo co comité de empresa e coa empresa, perfectamente compatible. Isto é, intentar por un lado que a conserveira se manteña aberta, mentras por outro lado o comité de empresa está intentando que, se iso non é posible, as condicións nas que queden os traballadores e traballadoras de ali sean as mellores posibles. Por desgracia, todo apunta que o peche vai a ser. Probablemente non sirva para nada aprobar isto, pero nós entendemos que hai que intentalo e pensamos que é a obriga
non só da alcaldía, non só do grupo do goberno, senón de toda a corporación, intentar que se manteña o traballo aquí, no noso concello e na nosa comarca. Que non é posible? Pois mala sorte. Hai unha cousa na que si concordo co Partido Popular e co Partido Socialista, e é que dende o concello podemos facer pouquísimo porque isto non peche. Pero si podemos facer isto e trasladar o pleno da corporación a voz de todos os sectores do comité de empresa. Esta parte se achegou aquí para que faláramos desto e sometéramos a debate e a votación esta proposta, que entendemos dentro do grupo de goberno que non interfire de ningunha maneira coas negociacións que hai, de ningunha maneira, que non perxudica de ningunha maneira a ningún dos traballadores e traballadoras de ali e, por lo tanto, non vemos ningún motivo para non votar esta proposta. Se tuviéramos a menor sospeita de que isto podía interferir, nin a traíamos, e diríamos a quen veo aquí, sentímolo moito, pero as negociacións tendes que facelas vos, ojalá estuveran unidos, porque o feito de que estén divididos o que fai é debilitar a representación das persoas que traballan ali, pero esa é outra cuestión, e esta moción non incide para nada neso, non ten nada que ver coas negociacións, para nada. Por lo tanto, nós entendemos que sí, independentemente de que no texto da moción haxa algunha cousa que se poida discutir, se é peche, se é traslado, eso pode ser discutible, vale, é igual, a cuestión é que o acordo é instar a Xunta de Galicia para que faga o posible para que se manteña aberta, iso é o importante, pois iso é o que queremos dentro do grupo de goberno que se faga. Si, xa se fixo, dentro do grupo de goberno xa se fixo, hai sectores dos traballadores que xa o fixeron tamén, pero se hai que volver a repetir, repitámola, por que non? Se non facemos nada, seguramente algún grupo de aquí diría é que non fan nada, ni sequera levan a pleno que xa lle levan feito. Pois non, facemos todo o posible, e en este caso é trasladar a este pleno unha proposta de unha parte do comité que non perxudica para nada as negociacións que se están facendo. Por lo tanto, vamos a someter a votación esta proposta. Esa é unha opinión personal. Votos a favor da proposta. En contra? Abstencións? Pois xa é aprobada cos votos a favor de Compromiso e BNG. Bueno, o punto 4 da orde do día é dar conta para coñecemento das resolucións de alcaldía de data 2 de outubro de 2017, 31 de outubro de 2017 e das xuntas de goberno, perdón, dende o 2 de outubro ata o 31 de outubro e das xuntas de goberno local do 13 de outubro, 20 de outubro e 29 de outubro. O punto número 5 é tamén unha dación de conta do período medio de pago global a proveedores, pagos realizados e execucións no terceiro trimestre do 2017, así como o plan presupostario a medio prazo, é dicir, é dar conta dos datos de intervención que trimestralmente hai que rendir ao Ministerio. Sinalar en este caso que o período medio de pago global a proveedores está en 18,58 días. Punto número 6, mocións. Hai algunha moción? Partido Popular, ten algunha moción? Partido Socialista, BNG, algunha moción? Non? Pasamos entón ao punto número 7, de rogos e preguntas. Partido Popular. Ben, pois vamos a empezar con un rogo. Temos un rogo que nos trasladan varios estudiantes universitarios que veñen a pasar aquí a fin de semana a casa, de se a biblioteca podería abrir unhas horas os fins de semana e nas vacacións de Nadal para poder utilizala para estudiar. En fin de semana? Fin de semana e vacacións de Nadal. Foron uns cuantos o que nos lo comentaron, entonces por eso o trasladamos, porque non nos parece que, bueno, ao mellor se podía facer algún tipo de enquisa e ver os horarios que eles, se se pode e é factible, pois abrirlle a biblioteca. No pleno do mes de outubro presentamos unha moción que foi aprobada para ampliar a parada do bus na avenida de Castelao diante do quiosco de Roque e queremos saber pois cando se vai a proceder a facer esa obra.
Presentamos unha moción o 13 de outubro na que pedíamos que se modificara a ordenanza de imposto de bens inmobles para aplicar unha serie de bonificacións. Dixéronos que non a tramitaban porque iban a presentar vostedes outra mellor, cunha baixada do IBE ao 4% e que a iban a traer a este pleno do mes de novembro. E claro, pois chega novembro e non traen nin a moción que presentamos nós, nin, por suposto, proposta algunha do equipo de goberno. Sorprenderíanos, a verdad, é que a estas alturas trouxeran algunha proposta súa, así que lle rogamos que tramiten a moción que presentamos para o próximo pleno. En relación co proxecto de sinalización turística intelixente do Concello de Muros hai algunha cuestión que nos chama bastante a atención e gustaríanos que nos la aclarara. No prego, no punto 6, di que por motivos de xustificación da subvención que financia este contrato, o adxudicatario deberá comprometerse a tela entregada e instalada antes do 15 de outubro. Pero o propio contrato está asinado o 17 de outubro, polo que parece imposible que a obra estivera entregada e instalada o día 15. E entón queremos saber que pasou aquí e se foron quen de xustificar esta subvención. No polígono industrial teñen un problema co servicio de correos, xa que non estar as rúas rotuladas se les poñen problemas para facer o reparto de correspondencia. O polígono aparece dividido en manzanas e en parcelas, polo que a identificación non debería ter maior problema. Queríamos saber se vostedes teñen constancia deste asunto e se a teñen, se fixeron algunha xestión para tratar de darlle solución e, en caso de que non a teñan, que busquen a forma de solucionar. Na resolución número 2017-749 anula unha resolución anterior de concesión das subvencións ás entidades deportivas e deportistas, indicando que deben proceder á entrega de documentación xustificativa e certificacións de estar ao corrente. Nas bases da convocatoria desas mesmas axudas xa se prevé que as entidades autoricen ao Concello a solicitar esas certificacións. Parece moito máis efectivo que entreguen esa autorización e que o Concello, a través do personal que teña autorizado para facer esa xestión, pida esa certificación. Xa levan moitísimo retraso o pago destas axudas e está perxudicando seriamente as entidades deportivas. Tamén nos gustaría saber por que non se agotou o presuposto previsto para isto, xa que o importe das axudas adxudicadas é inferior á cantidade que estaba previsto dotar estas axudas. Nos gustaría que nos comunicara cal foi o resultado da reunión ca Inspección de Traballo que tiñan prevista para o día 20 de novembro. O venres 17 de novembro, ás 6:30 da tarde, enviounos vostede un correo electrónico convocándonos a unha xunta de portavoces a celebrar o luns ás 6 da tarde para falar do Postplus. Nesa xunta anunciounos que o Concello non iba a poder facer a obra da Praza do Cristo de Tal nin a dos vestuarios novos do campo de fútbol Eleuterio Balaio con cargo ao Plan Único 2017 e que a única opción que quedaba era metelos neste Plan Único 2018 con cargo ás achegas. Tampouco a parte que se iba a destinar a pagar préstamos bancarios se vai executar. Isto supón que nos 3 anos de xestión do seu goberno o Concello non accede a aproximadamente 700.000 euros de cartos que a Diputación pon á súa disposición a través dun préstamo, efectivamente. Un préstamo sin intereses con ata 4 anos de carencia e a devolver en 10 anos, unhas condicións que a caltera lle resultarían ventaxosas. Desde cando sabe vostede que non se podían pedir eses cartos? Dende o mes de xullo, probablemente, que cando a Diputación lles enviou unha circular. Por que esperou hasta o mes de novembro para dicilo? Sabe, ademais, que teñen que renunciar a esas obras para volver a pedilas? Por que o Concello de Muros non pode acceder a ese préstamo? Vostede di que é porque o seu goberno non quere demedar máis o Concello e presume de boa xestión cando quere dicir que paga puntualmente os recibos das cuotas mensuais dos préstamos que xa ten o Concello. Nós creemos que esa non é a razón, que a razón é que o Concello non ten o aforro neto positivo e o seu nivel de endevedamento excede do 75% dos ingresos correntes. E non pode telo, porque están vostedes traballando cun orzamento do ano 2015 que non valía para o 16, tampouco vale para o 17 e probablemente valerá menos aínda para o 18.
Pero vostedes siguen dicindo que non fai falta facer un orzamento e que o seu goberno está moi satisfeito por pagarlles puntualmente aos bancos, mentras o pobo vai decaendo por falta de investimentos e de xestión. Falounos nesa xunta de portavoces de que esas dúas obras se pedirían no plan único deste ano, que polo que se ve vai quedar reducido dos 775.000 euros que di a Diputación que nos dá aos cerca de 540.000 que realmente se poden pedir. Deses cartos, 140.000 euros irán para esas dúas obras, a Praza do Cristo e os vestuarios. Quedan 400.000, dos que ten que destinar unha parte a pago a proveedores que aínda non saben canto é, e o resto sería para outros investimentos. Propuxo destinar 300.000 euros a poñer a cuberta do Cine París, plantexando un proxecto de difícil encaixe nas bases da convocatoria. Quedarían, polo tanto, menos de 100.000 euros para outros investimentos. Todos apostamos por facer as obras do chalón necesarias para evitar os asolagamentos dos últimos anos nos negocios e vivendas do curro, tamén por amañar os vestuarios que quedan no campo de fútbol e a cantina de Miraflores, amañar a cuberta do pabellón de Esteiro, os camiños que quedaron sin facer dos acordados o ano pasado, o saneamento de San Ramón e Boavista, ademais de atender as necesidades do GES, da Policía Local e de servicios sociais. Parece bastante complicado encaixar todas esas necesidades nos plantexamentos que fai o equipo de goberno. Quedou vostede de convocarnos a unha ou a dúas máis xuntas de portavoces para tratar de perfilar este asunto e queremos saber para cando vai a ser. Estamos sufrindo un grave problema de sequía que se vai a ver agravado probablemente nos próximos anos. A xestión da auga é, pois, un tema central e fundamental para todos, pero ao Goberno de Compromiso por Galicia parece que este asunto non lle interesa. Pleno tras pleno, preguntamos por se hai avances neste tema, se se volveu a reunir co Concello de Carnota, se fixeron os pregos para a nova contratación, se fixeron algunha xestión sobre o canon. Tanto o noso grupo como o Grupo Socialista preguntamos insistentemente que é o que vostede, como presidenta da Mancomunidade da Auga e como alcaldesa de Muros, está facendo sobre a concesión e o cobro do canon. E vostedes, que presumen tanto de transparencia, non contestan nunca, non din que é o que pasa. Si se lle reclamou a Espino ao canon, se se están a facer as contas para o cobro dos anos anteriores, como se está prestando actualmente o servicio, como se vai a prestar no futuro, etcétera, etcétera. Parécenos que isto é un tema fundamental na xestión municipal e creemos que debe considerar seriamente darnos explicacións aos grupos e á cidadanía, porque isto vai a convertirse en outro problema como o do lixo que nos vai a meter en un fregado que a ver como saímos desta. Nada máis e moitas gracias. Bueno, vamos a ver. Bueno, con respecto á parada da avenida Castelao, pois farase en canto sea posible. Antes hai que facer o proxecto, pedir permisos e todas estas cousas. Con respecto á moción sobre a bonificación do IBI, efectivamente dixen que o íbamos traer a este pleno, pero non lle deu tempo en intervención de mirar a moción do IBI. En canto estea, o traeremos, porque como lle comentei xa no pleno pasado, a idea é modificala non só coas bonificacións que plantexaba o Partido Popular, senón con algunha máis. A señalización turística. Señalización turística. Ao final non puidemos justificar a tempo esta obra porque a empresa non lle deu tempo de rematala en tempo e, por lo tanto, non foi justificada en tempo. E cantos cartos era a subvención? Non recordo cal era a cantidade. Non recordo cal era a cantidade. 33.000 euros era o proxecto. Home. Non interrumpa. Non interrumpa. Servicio de correos con problemas no polígono. Efectivamente teñen problemas no polígono de servicio de correos xa dende sempre. Falamos en varias ocasións co encargado da oficina de correos e estamos vendo a ver se é posible solucionalo. Parece que igual con unha pequena sinalización das rúas que igual se pode xa. Estamos mirando. Que na entrada do polígono hai un plano que indica todas as parcelas e todo eso. Sí, no, estamos vendo da posibilidade de simplemente co nome das
das rúas e o número das parcelas, e con eso é suficiente. Co tema das subvencións a entidades deportivas e culturais, efectivamente, dende a intervención nos decían que había que solicitar certificados, estar ao corrente todas as débedas con a agencia tributaria, non sei que máis, e ao final o que fixemos foi elaborar un modelo para lle proporcionar ás entidades e asociacións para que puderan autorizar a que o propio Concello solicitara esa información. Están no departamento que leva subvencións tramitando todo eso. Había que facer algo con a Triga, pero creo que esa está feita. As xestións fixeronse estes días. Sí, fixo mano. Sí. Para que lle proporcionaran eses datos ao Concello había que facer algunha xestión, xa está. Ten unha autorización. O resultado da reunión con Inspección de Traballo pois foi que levamos uns cálculos feitos da antigüedade, cálculos que non contaban con informe favorable de Secretaría de Intervención, e entón o que quedamos ali foi envolver o día 4 de decembro, o vindeiro luns, a inspección e levar os cálculos refeitos. E entón, bueno, o que fixemos foi, seguindo a recomendación do informe de Secretaría, solicitar informe a Diputación, informe que chegou, consultamos con Secretaría de Intervención outra vez, valoramos o informe e hoxe mesmo lle enviamos á Inspectora de Traballo ese informe, un escrito, e convocamos a mesa de negociación para avanzar no tema do recoñecemento de antigüedade e de trienios. Entón, o luns temos que volveremos ali. Con respecto ao post-plus, vamos a ver. Por que non podemos acceder ao PAI? Pois porque Muros está nun plan de axuste e ten remanente de tesorería negativo. E mentras estea con ese plan de axuste, non pode acceder ao PAI. Aquí se dixo naquela xunta de portavoces que non podíamos acceder porque non tiñamos o presuposto aprobado. É verdad que é un problema non ter o presuposto aprobado, pero aínda que o tuveramos aprobado non poderíamos acceder igual ao PAI. Non se podería acceder igual. Vale. Por que non se pode acceder? Pois porque a Diputación, xa yo comentei, a raíz dunha sentencia que lle chegou en marzo, creo recordar, cambiou o criterio. E así como antes non tiña en conta estas situacións dos concellos, agora sí as ten en conta. E entón non se poden solicitar. Hai un informe de intervención que lles pasaremos, por certo, donde queda reflexado todo isto. E ese é o motivo. Non se perden 700.000 euros de subvención, é un préstamo, como ben aclarou hoxe vostede, é un préstamo. Non podemos acceder por eso. O nivel de endebedamento, eu non sei na actualidade cal é, pero non excede do 75%, é bastante menos do 75%, así que tampouco é ese motivo de que non podamos acceder ao PAI. É simplemente estar inmersos nun plan de axuste e mentras haxa cartos para devolver de ese préstamo do plan de axuste, non se pode acceder a un préstamo para facer obras. Cando supemos? Pois cando non recordo a data exacta, pero estaba solicitado ese post-plus do ano pasado, aprobado aquí en pleno e aprobado no pleno da Diputación. Esa circular chegou, esa nota chegou despois de todo eso. Estaba aprobada incluso no pleno da Diputación. Chegou en xullo. E co da sequía, bueno, afortunadamente no noso Concello non temos problemas de sequía. Houve un momento que si houve problema, bueno, non houve problema para chegar á restricción, pero sí que empezaba a ser un pouco preocupante e, ainda que choveu pouco, foi suficiente para que deixara de haber problema. E con respecto a Espina e Delfín, pois seguimos traballando no tema. En canto o Partido Popular do Goberno de España teña a ben proporcionarnos habilitados para ter persoal suficiente, poder facer estas obras todas, é quen goberna no Goberno de España, os habilitados nacionais dependen do Goberno de España, por desgracia, si é o Partido Popular. Ojalá fora outro, pero é o Partido Popular. E entón, cando teñan a ben proporcionarnos o persoal, que ademais é o persoal máis clave do Concello, Secretaría de Intervención e Tesourería, pois seguramente todo isto sea moito máis áxil e máis fácil. Partido Socialista. O primeiro que quero preguntar é que me diga nos diga a todos aquí por que se perderon os 33.000 euros de señalización.
É culpa da interventora, da secretaria, de quen é culpa isto? Porque me parece... É do PP tamén? Home. Porque me parece fortísimo. O sea, me parece... Estamos explicando de que non se pode acceder a un préstamo da Diputación de 240.000 euros porque hai unha sentencia que non di que é porque non por ter o plan de axuste, porque entre as condicións deso é porque temos remanente de tesorería cero. Non temos cero, temos negativo, non temos remanente de tesorería cero, temos remanente de tesorería negativo, e ese é o motivo polo cal non se pode acceder ao PAI. E por encima, seguimos perdendo subvencións, entón queremos saber de quen foi a culpa de que se perdera esta subvención de 33.000 euros de sinalización. Queremos saber cal foi o criterio que tuvo vostede para non pedir o primeiro ano, cando non había estas restriccións na Diputación, para non pedir ese outro PAI de outros 240.000 euros. O sea, se le va el agua, se le escápase os cartos, por falta de traballo, está claro, aquí hai un problema serio de dedicación, un problema moi serio, e creo que é para enfadarnos a todos e para poñernos serios, porque acabamos de perder 240.000 euros porque non se fai un presuposto e porque as arcas do Concello están como están, e agora acabámonos de enterar de que se perdeu a subvención de señalización. Porque queremos saber por que se perdeu esa subvención. Queremos saber que nos diga a verdad e que trae a sentencia, porque non é verdad o que dixe usted, de que por que usted non nos avisou con tempo, en xuño, cando lle avisou a Diputación, tomou a resolución o 20 e pico de xuño no último pleno de xuño. No pleno de xuño tomou esa resolución. Notificoulle ao Concello e nos enterámonos fai 15 días da resolución da Diputación. Que o Concello non se pode endeudar? Non, é que non ten máis que endeudar. Hai uns límites onde di non se pode acceder a créditos. O Concello saltouse eses límites e por encima non hai previsión de presuposto. Ese é o problema que ten o Concello de Muros. E non solamente eso, sino que perdemos subvencións e non ingresamos por ningún outro lado. Problema de Espina e Delfín. Acaba de decir vostede que é problema do Partido Popular. Por favor, señores del Partido Popular, como non le avisaron a la señora alcaldesa de que le notificara a Espina e Delfín que se acababa el contrato con el plazo suficiente? Es que, por favor, se lo pido, señora alcaldesa, vostede tiñalle que notificar a Espina e Delfín que estaba a rematar o contrato e que non tiña intención de renovarlo. Foi vostede que metou a pata hasta as orellas e ahora ven dicindo que menos mal que non culpa de Zapatero, porque é o que nos faltaba por oír. Entonces, claro, temos o Concello endevedado hasta as orellas, claro que sí. Por qué? Porque, por exemplo, o do canon de Espina e Delfín deberían estar pagando canon Espina e Delfín a estas alturas, pero non o está pagando porque esta señora non fai nada para reclamarlo. Non é que non fai nada, senón que perxudicou ese contrato de Espina e Delfín, senón que nos deben casi 1 millón de euros o Concello de Muros. Efectivamente, casi 1 millón de euros. 1 millón e pico entre Muros e Carnota, e esta señora non se preocupa, nin lle dedica 5 minutos a eso. Dedícalle 5 minutos a mirar non sei, é igual, xa todo o mundo sabe a que lle dedica o tempo esta señora, sabémolo todos a que lle dedica. Pois era mellor que se dedicara a preocuparse polo futuro dos veciños de Muros, era moito mellor. O sea, Espina e Delfín, acaba de traer vostede aquí 2 decretos donde Espina e Delfín cobrou 20.000 euros do Concello. E canto pagou da débeda que ten? Nada, porque a señora alcaldesa non lle reclama. O sea, Espina e Delfín presenta aquí no Concello débeda, o sea, de obras, porque por encima está lle dando obras. Espina e Delfín non nos paga e le dá obras e págallas. A ese sí que llas paga. Os proveedores de Muros non llas paga. Págallas a Espina e Delfín. Non sei que ten con Espina e Delfín, pero dende logo ten unha delicadeza especial, porque lle está deixando pasar mes tras mes e sin reclamarlle o canon, sin reclamarlle unha débeda importante que temos. E o problema non é ese, o problema é que isto vai acabar da seguinte maneira, cando non lle quede máis remedio, que me parece que vai faltar valentía e inteligencia para facelo, para poñer en solfa a agua de Muros, que é un dos problemas máis importantes que hai, non digamos xa o representante de Medio Ambiente, porque ese ni está ni se le espera.
está moi cansado e non se vai dedicar a nada deso. E o de Facenda tampouco, ningún dos tres. Aí, eso non, eso lo vamos a dejar aparcado porque o Concello de Muros non lle fan falta cartos. Como non lle fan falta cartos, pois non nos recuperamos. E despois andamos xogando a estas cousiñas. Bien, entonces, Espina e Delfín, o día que non este de acordo ou que lleva unha factura ou que se canse desta situación ou que lle pase o plazo da obligatoriedade de estar prestando servicio no Concello de Muros e lle digan que van a sacar a concurso esa, porque non hai, agora non hai outra fórmula, e lle digan que van a sacar a concurso esa concesión da explotación da agua e el non sala beneficiado, vai a reclamar ao Concello de Muros daños e perxuicios que nos van salir, vamos a quedar sentados no suelo. Sí, vai a reclamar ao Concello de Muros daños e perxuicios por culpa desta señora. E por culpa do grupo de goberno que non lle avisaste, non lle deste o preaviso para poder rescindir o contrato. Eso está así. Bien, despois, con respecto á reclamación dos traballadores de inspección de traballo, señora alcaldesa, acaba de decir que lle levou ou que lle vai a levar, ou que lle levou uns informes de secretaría e de intervención. Pero en eses informes de Secretaría de Intervención, usted ou pediría a Secretaría de Intervención ou alguén dos tres, non sei quen, lle dixo a Inspección de Traballo que lle van a levar un presuposto, como lle dixeron fai 2 meses, próximamente. Será eso, porque Inspección de Traballo puxolle de condición que tiñan que aprobar o presuposto, porque, lóxicamente, non poden chegar a ningún acordo se non hai unha cantidade para poder asumir o que acorden. Eso ten que estar basado nunha cantidade de cartos, nunha partida, e non hai. Entonces, non nos conte milongos aquí, porque tontos non somos. E venos a decir que, non, es que le llevé un informe de Secretaría de Intervención e xa está. Non. O problema é que non hai partida para poder chegar a un acordo. Ese é o problema. E que vai a pasar? Que nos van a poñer multas coercitivas ao Concello de Muros. E mentras non llas metan no saco da señora alcaldesa, non se vai mover nadie. Ela, o grupo de goberno, falo, non se van a mover para solucionar ese problema. O Concello vai pagar multas? Xa pagas de Aguas de Galicia. Cal é o problema? As Aguas de Galicia, que non llevamos a meter ningún peso en saneamento este ano o Concello de Muros, porque non o hai, que non podemos acceder a él por culpa da xestión de compromiso por Galicia, pois estános inflando a multas. E estamos comendo multas todos os meses que aquí non se sabe nada, ni nada nos ven. Bien. Outro día sacaron, non sei en donde, que a min chegoume, de que fixeron un dibuixo dicindo que o Concello de Muros que está saneado económicamente. É de risa, claro. Resulta que o Concello de Muros efectivamente non debería estar nun plan económico financiero, que non está, porque a señora alcaldesa cree que non, e por iso estamos perdendo cartos a marchas forzadas. E logo, a fórmula que pensou foi devolver as facturas aos proveedores. Devolver as facturas sin pagar aos proveedores, co cal non constan nas arcas do Concello. Queremos saber se esas facturas que se devolveron aos proveedores, por que, aparte da débeda do proveedor concreto, van as débedas dos outros e os datos personales dos outros. O sea, a Caridad González le deben 20 euros, pois a Inés Monteagudo le deben 30 e vai na mesma folla que vou eu. O sea, eu sei o que che deben a ti e máis os teus datos. Queremos saber por que se fixo eso. E se esas facturas siguen na contabilidade do Concello ou xa se deron de baixa e non aparecen como débeda do Concello. Queremos recordar a señora alcaldesa que cando estaba na oposición ela foi unha das que votaron a favor do plan de aforro e, sin embargo, agora non o están cumplindo ese plan de aforro. Que nos explique como está, di que están traballando, pero non sabemos cales son os traballos que están facendo. Como está o de Espina e Delfín? Que pasou? En que punto estamos da negociación? Xa se fixeron os números esos que non lle parecían reales e que os tuvemos que presentar o Grupo Socialista 4 veces porque desaparecían no Concello de Muros. Tamén queremos preguntar sobre o decreto 731 do ano 2017, 731,
Quero preguntar por isto primeiro. Puedo. 731 do ano 2017 que lle pagaron 11.730 euros a Son a túa axuda. Queremos saber se Son a túa axuda está contratando xente do Concello de Muros ou se contrata xente de fora. Porque no Concello de Muros que nos saibamos había unha bolsa para contratar a xente de axuda a domicilio. Entonces, queremos saber se a xente que está contratando con estos 11.000 e pico de euros de Somos a túa axuda é xente de Muros ou non. Porque, como ben vos dixo vostede fai un rato, temos a obriga de defender os empleos no Concello. E creo que non se están defendendo así. Ahora vou a preguntar polo decreto 736, que é o que Sandra que pregunte. /17. Aquí había contratada tamén unha empresa de fora, de Muros, Fidelis Factut Cooperativa ou Coopera non sei que, donde se contratou a unha rapaza de Muros, que daba zumba na piscina. Bien, pois esa rapaza, ou a esa empresa, porque a contrataron, ojo, por unha empresa de contratación temporal, vale? Ainda non lle pagaron hoxe, nin ven aquí nas facturas esas que nos traen de recoñecemento extrajudicial. Non sei por que non lle pagaron, pero de momento non lle pagaron. Parece ser que a rapaza deixou de poñer clase precisamente porque non cobraba, e o señor concelleiro que vive ali na piscina, dentro da piscina, pois dixolle que non lle va a pagar, que se lle volvía a reclamar a factura que podía marchar sin cobrar, e iso foi o que foi. Mandouna para fora e ainda non cobrou. Entón queremos que se sepa esa postura, esa actitude dese señor, que dende logo é moi de esquerdas. E logo queremos preguntar máis. Vamos a ver. Na piscina de Muros, que era unha das piscinas que mellor funcionaban na comarca, sin ninguna dúbida, non hai clase de zumba desde fai non sei cantos meses. E parece ser que o motivo é porque non se quer pagar a marca de zumba. Queremos saber se iso é verdad ou non. E se non, que nos digan cal é o motivo polo cal non hai clase de zumba. Tamén queremos saber por que non hai mancuerdas na piscina. Hai dúas de 2 kilos e unha de, ou 2 ou 3 de 1,5 kg. Creo que estou dicindo ben os pesos. Faltan monitores. Creo que hai algún monitor de baixa, algún traballador de baixa, e non se están, queremos saber tamén, porque non se pon unha persona suplente ou suplindo esa baixa. Tamén queremos saber por que non se lle fai caso a cantidade de reclamacións que hai na piscina. Hai un montón de reclamacións que se fan con elas, que nas informa, por que non son públicas, por que non se contestan. Non se contesta ninguna das reclamacións da piscina. Que hai unha folla para reclamar e hai un montón sobre todo de nais e de pais que reclamaron precisamente por moitas cousas, algunha delas moi grave, e parece ser que nadie lle contesta ni nadie lle di nada. Con respecto a piscina, tamén queremos saber por que hai menos monitores dos que marca a lei. Non, hai menos monitores, o sea, hai máis rapaces, que a cantidad de rapaces que hai, os monitores que están traballando ahora mismo non cubren a legislación de monitores. E logo tamén queremos saber que estes días, este mes, non hubo non sei cantas clases de seco. E a xente que abonan 33 euros ao mes, o bono, queremos saber se se lle vai a devolver parte dos cartos ou non. Porque xa protestaron, xa cubriron non sei cantos papeles e non se lle contesta. E la pregunta del millón. Cando se vai facer o presuposto? É unha broma porque levamos 3 anos preguntando polo presuposto e o noso era malísimo, pero siguen con noso. Siguen con o Partido Socialista. Son incapaces de facer un presuposto. Rematou? Sí, señora. Bueno, con respecto á subvención dos 33.000, non sei exactamente canto era, pero por aí andaba, 33.000 euros, como dicen, porque a empresa que se comprometeu a facer a obra en determinada data, pois non a deu feito, non foi capaz de facela.
Por que non pedimos o primeiro ano ese pai? Pois o vou a repetir, aínda que o dixen xa bastantes veces, pois porque o Partido Socialista e o Partido Popular nos obligaban a que se pedira para obras, para inversión. E xa daquela nos apuntábamos que non queríamos, que eso significaba endeudar máis o Concello e non queríamos endeudalo máis. Daquela decían que non, e agora mire por donde esa sentencia e a decisión da Diputación ven a confirmar que efectivamente iso é un préstamo, se se fai a obra aumenta a deuda do Concello e, polo tanto, tiñamos razón, aquelo incrementaba a deuda do Concello. Di que non lle pagamos aos proveedores de muros. A verdade é que non sei como decirlo suavemente porque non se me ocurre, non me interrumpa, non se me ocurre como decirlo suavemente. Despois de traer a pleno 5 veces as facturas de proveedores de muros para aprobar, algo que impediron o Partido Popular e o Partido Socialista. Volver a traer cos votos en contra, o sea, non absténdose, cos votos en contra, traendo aquí os recursos de reposición desos proveedores, votando en contra da estimación dese recurso de reposición o Partido Popular e o Grupo Socialista. Agora me di o portavoz do Partido Socialista que non lle pagamos aos proveedores. Pagámoslle a todos, salvo aqueles aos que non lo impide o Partido Socialista e o Partido Popular. A todos. E había eses cartos apartados, como reflexaba o informe de intervención. E estaban as facturas todas comprobadas, como reflexaba o informe de intervención. E non había ningunha razón para non pagarlle. É máis, habías para pagarlle, pero non quixeron. Pagámoslle a Espina e Delfín aquilo que temos obligación de pagar igual que a calquera outro proveedor, igualito que a calquera outro. A xestión coas facturas é a que establece o procedemento e é a que determinaron Secretaría e Intervención. Ese é o procedemento, vale? E eles entendían que teñen que ter o dereito a reclamar se non se lles pagan esas facturas. É o procedemento que indicaron Secretaría e Intervención en todo momento. Di que a Inspección de Traballo nos exixiu a elaboración do presuposto. Bueno, eso dio vostede, que pode decir o que queira, e estamos acostumbrados a escoitarlle de todo. De todo. E tamén estamos xa acostumbrados a comprobar como moitas desas cousas de todo son mentira. A Inspección requiriunos, nesta última visita que tivemos, tiñamos que levar elaboración de RPT e recoñecemento de trienios. Elaboración de RPT, tivemos xa unha reunión cunha empresa, o xoves da semana que ven temos outra, o martes temos reunión coa mesa de negociación co Comité de Empresa dos Laborales para iniciar eses traballos e estamos coa RPT. E en canto ao recoñecemento de trienios hai traballo feito. Por certo, algo que non había nada, absolutamente nada, a pesar dos 7 anos que vostede estuvo na alcaldía de Muros. A pesar dos 7 anos, non me interrumpa, advírtoa por primeira vez. Non fixo nada e agora quere que en 2 anos estea todo resolto. Hai avances importantes, hai acordos na mesa de negociación, hai acordos importantes e hai avances. Estáse empezando a elaborar a RPT, a ver cando chegue aquí o que fan, a ver se aproban ou non, porque ben sabe que é requisito imprescindible a aprobación en pleno. A ver o que fan, a ver o que fan. Pero xa responderán polo que teña que responder. Advírtolle por segunda vez. Sí que estuven de xefa de persoal e foi cando se aprobaron os únicos convenios que hai no Concello de Muros. Cando eu estuven de xefa de persoal. Aviselle por segunda vez. A terceira vez ten que marchar. Xa o sabe. Advírtoa por terceira vez. Por favor, abandone o salón de plenos. Porque xa está ben. A ver se aprende dunha vez a estar nun sitio como ten que estar. Algúnha vez. Nos vamos. Que nos hecho. Nos tenemos que ir. Mentiras no podemos estar escuchando todo el día,
Bueno, vamos contestar igual as preguntas que facía o Partido Socialista porque pensamos que a xente, bueno, os que estades aquí, a xente que vos plenos a través de internet, hoxe en directo ou cando queira escoitalos, pois ten dereito a escoitar as respostas. As facturas devolvéronse, pois igual que todo o demais, por indicación de intervención e tal cual a intervención indicou. Dudo moito que haxa problemas cos datos porque a interventora é moi rigurosa, moi estricta, moi cuidadosa con todo eso. Preguntaba de onde contrata a xente Son a túa axuda. Pois Son a túa axuda é unha empresa que está traballando para o Concello, xo expliquei moitas veces tamén, como medida extraordinaria para dar resposta a requerimento da Inspección de Servicios Sociais en esta ocasión. Non sabemos, non sei exactamente de onde son todas as empregadas que ten, pero me consta que hai persoas de Muros. E, polo demais, por que contratamos a esta empresa e non persoal laboral? Tamén xo expliquei moitas veces. Hai restriccións en materia laboral que nos impiden contratar o número que queiramos de persoal. Tono, podes explicar o da piscina, porfa? Na piscina non hai zumba dende a incorporación da anterior monitora. Dende o Concello entendemos, e despois de falar con intervención e con secretaría, que non se lle pode obligar a ninguén a pagar unha cuota de forma personal sobre un mantenimiento do que é unha marca zumba. Pero tampouco podemos abonar sobre un salario unha cuota que non está estipulada dentro dese salario. E tras falar con intervención e secretaría, eu é o que entendo. É unha decisión persoal dunha persoa que ten que pagar unha cuota para dar unhas clases por unha titulación que ten. Nós non podemos recoñecer ese incremento de salario de ninguna maneira. É o mesmo que se unha persoa está colexiada ou ten unha colexiación determinada e pide que para poder traballar, pois se lle paga a colexiación. Pero si a cuota... Non. Hai unha cuota de zumba, persoal. Non, hai unha cuota de zumba persoal que esta persoa, esta monitora, paga de forma persoal. Para poder dar. Efectivamente. Pero que non dá clase ao Concello, claro. Non, a clase dá a ela. O Concello non dá a clase. Os ingresos de zumba son para o Concello, non para ela. Ela presta o servicio ao Concello. E para poder dar ese servicio... Sí, un momento. Perdón. A ver, ela ten que pagar unha cuota persoal, ela, non o Concello. O Concello non paga porque é un título persoal. O sea, eu non son monitor de zumba, o Concello non é monitor de zumba. O monitor de zumba é monitor de zumba a persoa. Tono, non, estaste... Non. Podo contestar? Espera. Despois fala se queres, non hai problema, e depois, aínda que non é o procedimento, facemos unha excepción. Non, é o mismo que se un é colexiado no Colexio Oficial de Farmacéuticos... Sí, é o mismo. O Concello oferta un servicio, Tono. Non, ao revés. A cuota cobra a persoa. A ver, o que... Tono. Bueno. A ver, o que a min me explicaron en intervención, que é o mesmo que está explicando Tono, vale? Para poder dar zumba, para chamarlle zumba, é unha marca registrada. E entón, para poder dar zumba, a persoa que dá zumba, que neste caso é unha empregada do Concello, e a actividade sí que a dá o Concello, a persoa ten que pagar o rexistro, porque é unha marca registrada. Bueno, esta persoa estuvo pagando do seu peto bastante tempo esta cantidade. Desde que iniciou. Chegou un momento, creo que desde sempre, vale. Chegou un momento no que ela dixo, eu non teño por que asumir do meu peto este pago porque é para dar unha actividade do Concello. E é moi comprensible, vale? É moi comprensible. Cal é o problema? Claro, ten toda a lógica do mundo, efectivamente. Cal é o problema co que nos atopamos? O problema co que nos atopamos é que dende a intervención nos din que tampouco podemos incrementar o salario nos en 30 euros. Entón, estamos buscando a fórmula, sí, porque para lle poder pagar a ela, hai que tal. Entón, estamos buscando a fórmula para poder facelo, pero non é nada fácil. Isto é o que nos trasladan desde a intervención. Vale. Ten toda a razón do mundo en non querer pagalo do seu peto, porque é para unha actividade que se oferta no Concello, eso temos clarísimo, ten toda a razón do mundo. O problema é que temos que buscar a maneira legal correcta de poder asumilo dende o Concello, porque iso é algo persoal,
Non quere dicir que o Zumba o dé ela persoalmente. A ver se é que o de persoal ten varios A ver, significados, vale? un momento. O rexistro paga a persoa, non unha entidade. Eso. Entendes? Entón, por eso o Hai un- Concello hai non un- pode pagar hai esa un- cuota, que unha tamén o cuota miramos, persoal, por ser monitor de Zumba. Ti pagas unha cuota para poder dar clases de Zumba, pero pagas de forma persoal, non a paga o Concello. Miramos se podía pagar o Concello como si a paga Concello ela e de non. forma persoal, eu non lle podo pagar esa cuota de forma legal, non podo facer outra cousa. Bueno. Con respecto a monitores, hai un monitor que se marchou, efectivamente hai un monitor de menos e estamos con proceso... Un momento. Hai unha persoa que está de baixa, que é justamente esta monitora da que estamos falando agora de Zumba. Hai un requerimento de sanidade polo cal, mentras este aberta a piscina, independientemente dos cursos de natación que se den, ten que haber un monitor para o curso e a maiores un socorrista polo uso da piscina e ahora mismo elaboráronse os horarios para poder cubrir os horarios de socorrismo, de monitores na piscina, enviáronse a sanidade e estamos esperando a ver que nos digan, porque no momento que se trasladan horas dun monitor socorrista para estar na piscina, evidentemente, pérdense horas dun monitor que estaba dando cursos de seco. Si a maiores nese tempo hai unha persoa de baixa, dos 3 que hai, pois vanse perder cursos. Si o problema principal é que non hai unha lista considerada como tal, porque o proceso selectivo que se fixo para facer unha lista só veía unha persoa, e o que nos dixeron é que unha persoa, unha lista, non é efectivamente. Entón, temos que elaborar un novo proceso selectivo para ter unha persoa que este aí. Proceso selectivo que está en marcha. O tempo de Estase elaborar contratando. as bases. Que se suspenderon clases, evidentemente, eu non vou poñer si me está pedindo sanidade que haxe un monitor socorrista en piscina, independientemente dos cursos de mollado ou de seco, pois teño que suspender cursos. Cales se suspenden? Os de seco, evidentemente. Evidentemente. Ese é o problema que temos. Si na lista houbera 5 persoas, poderíamos tirar da lista. Como hai unha, non se pode. Pois é o que temos ahora mismo. Bueno, Venega. Ben, estamos en directo, non? Non se caeu nin nada, non? Ben. Primeiro de nada, un rogo. Queremos dar traslado, queremos rogar que deades traslado mañá mesmo do acordado no punto 3 da orde do día de hoxe. Vale, eso, primeiro de nada. Segundo, preguntas. No pleno pasado falamos de que o 20 deste mes tiña o Goberno Municipal unha reunión con Inspección de Traballo. Xa falaches 2 veces do tema. Dixerades vos que ibades levar unha RPT. A pregunta é, a RPT non está feita? Non se levou o RPT a esa reunión, nin un proxecto de RPT, nin nada? Claro. Vale. Se finalmente a obra do furón non vai nos plans da Deputación, pode comprometerse a amañar canda menos o fochanco que hai xusto na beira rúa altura do parque? Sábese xa cando se vai executar a colocación do repetidor de televisión para a Torea Villeira? Temos entendido que aínda non se presentou a documentación requerida para cobrar a subvención de 25.000 euros da Deputación para esta obra. No mes de maio, o Concello de Muros concedeu un permiso para pasar por uns cables de corrente eléctrica ata unha nave en Abelleira. Na zona de Ventín quedou un rego por onde pasaron o cableado sen rematar, polo que agora hai dúas casas... Quedou un? Un rego na estrada, no camiño. Polo que agora hai dúas casas que se atopan ailladas por ese rego con esquinas cortantes, que son perigosas para vehículos, peóns e os nenos que xogan por ali. Queremos saber se o arranxo deste desperfecto é competencia do Concello ou do usuario que solicitou a obra. No caso de que sexa competencia do Concello, solicitamos que se arranxe o antes posible, xa que este problema data xa de maio está sendo bastante perxudicial para os usuarios que pasan por aí. Pola contra, se o arranxo o debe facer a empresa, rogamos que o Concello faga por axilizar a execución da obra por parte do mesmo. Queríamos saber se hai algún avance nas conversas con Telefónica e Movistar para dotar de internet por cable as parroquias de Torea Velleira. Non nos cansaremos nunca de facer estas reclamacións e xa históricas. Lembramos ademais que hai unha moción aprobada polo Pleno
respecto aos dereitos da ciudadanía a acceso a internet. A ver se podemos dar resolución aos acordos plenarios. Queremos saber se o Concello tivo coñecemento do proxecto da obra do Paseo Marítimo de Esteiro antes de que se empezase a executar e se pudo facer alegacións a dito proxecto. Se puderon e fixeron algunha, gostaríamos saber cales foron. Fai 2 anos que rematou a obra da estación de bombeo do Muelle de Esteiro e a día de hoxe segue sen funcionar, co que os residuos rematan directamente nas augas nas que pescamos e nos bañamos. Falando coa veciñanza de Esteiro, cheganos información al respecto de que non funciona por problemas co enganche da luz. Non sabemos se isto é certo, pero se este é o problema non se pudo solucionar en 2 anos. Para cando ten pensado o goberno municipal que se poña en funcionamento este bombeo? Saben por fin algo da reclamación feita a costas sobre as obras na Illa da Creva? No cruce da estrada de Miraflores coa costa do mercado hai unha gran mancha de aceite verquida na propia estrada desde fai un par de semanas. Gostaríamos saber se teñen comezamento de onde pudo sair do aceite e se teñen forma para limpalo. En onde está o aceite? No cruce no comezo da costa do mercado, no cruce que hai ca estrada de Miraflores. Hai donde os contendores do lixo. Por último, rogamos unha vez máis que se lle dea unha volta ao plan de mantemento xeral, se execute de maneira efectiva e se detecten as deficiencias e debilidades que actualmente existen no traballo de mantenimento, para que o traballo da brigada e das empresas que se contraten para cubrir ditas deficiencias atendan de feito eficiente todos os espazos públicos. Rogamos novamente a ver se é posible que se dote de internet a casa de Sorribos. E rogamos que se solucione de maneira efectiva os problemas co estacionamento de vehículos na saída do cruce de Bornalle en Abelleira. Por último, tamén un rogo máis que histórico xa, rogamos que se acaten os acordos plenarios e se poña en marcha a mesa sectorial para a dinamización do casco urbano. Polo orzamento xa non preguntamos. Bueno, vamos a ver. Bueno, isto que son así pequenas obras, o Fochanco da Cera do Forón e que tal, trasladamos yo á Brigada de Obras, vale? Porque, bueno, sí que se pode facer un parche ali para evitar polo menos aquel peligro. Con respecto á TV de Abelleira e a Internet de Abelleira non temos novidades. Sabemos que houbo problemas, ademais, coa televisión esta temporada atrás, co cal falamos en bastantes ocasións coa Xunta e con Retegal para que viñeran e así como case 2 semanas, non, Quintela? Estivemos chamando continuamente. Case 2 semanas a Retegal cos problemas que houbera en Torea nesta última ocasión. A respecto disso está tramitada a subvención de 25.000 euros da Diputación? No, porque como mentras non consigamos o terreo para colocalo, non temos, seguimos traballando niso. Pero, bueno, desto ten coñecemento a Asociación de Veciños que nos axudou, traballou moitísimo para intentar conseguir un terreo. Fixéronse varias visitas ali ao sitio, a varias persoas, a súa casa incluso, para falar con eles, varias. Con respecto ao proxecto do Paseo de Esteiro, non tuvemos o proxecto feito rematado nos na nosa man antes de que empezaran as obras, pero sí que tivemos moito que ver, e se hai críticas o asumimos, sí que tivemos moito que ver en como se fai ese paseo. É dicir, nas primeiras visitas que fixera Rafael e Emil aquí, e falo de visitas porque conversas, como dixen moitas veces, eran casi 15 días, pero que foi a chave, foi unha visita que fixera a Esteiro, é dicir, nunha das veces que veo, eu lle pedín que en vez de vir aquí que parar en Esteiro, ali no paseo, para intentar pasear polo paseo de Esteiro, porque máis non se podía facer que intentarlo. Entón, nunha das visitas que veu, falamos de que materiales emplear, que facer, porque o das travesas estaba claro que non era como para repetir a experiencia, e logo nunha segunda visita que fixo, xa con enxeñeiros e arquitectos, xa tiñan un borrador de proxecto, o cual o comentara xa naquela ocasión, e sí que se concretaron detalles, vale? E ali o que falamos
Digo que non presentamos alegacións porque xa durante a redacción do proxecto tivemos conversas con eles sobre como facelo. E ali sí que lle propuxemos, e así o asumiron, a verdade que Rafael e Emil o tiña moi claro tamén, que nada de travesas, que tampouco nada de baldosas, nin elementos que foran pequeniños, que se soltaran facilmente, que anduvera que andar recolocando. Entón foi cando nos falaron da zahorra e desta mezcla deste material intermedio entre zahorra e hormigón. Perdón, falaron de hormigón impreso e este material intermedio entre zahorra e hormigón impreso. Non sei como se chama isto, Quintela? É como que hai en Sorribos. É como material que hai en Sorribos. Este material que nin é hormigón, nin é terra, é un hormigón. Para as zonas así de máis naturales. Eso por un lado, e logo, con respecto á barandilla, dixeron que quedamos en que no máximo posible se poría un banco de ferro todo corrido, que fixera de murete ao mesmo tempo que servira de banco, para evitar tamén para ter barandilla con menor, para non ter barandilla e a que houbera, que fora menor posible para que houbera o menor mantemento posible en todo o largo do paseo. Entón, nos non presentamos alegacións, que eu saiba non houve tampouco período para presentar alegacións, pero sí que tivemos como mínimo 2 reunións onde estaban arquitectos e enxeñeiros, en Esteiro ademais estuveron, ali en Terreo de Campo, recorrendo o paseo e mirando zona por zona, falar así tamén do ancho do paseo en algunhas zonas onde hai voladizo, que se podía reducir ou non e como facelo. E entón, bueno, non estuvemos no día a día do proxecto, pero sí tivemos a oportunidade de suxerir cousas cando estaban redactando o proxecto. A foto, non. Nos, cando viñemos, cando tiñan, da primeira vez que tiñan o borrador, bueno, viñeron varias veces, entón, na ocasión na que tiñan o borrador, era un plano, non era foto, non era imaxe virtual. Era plano. Non. Bueno, en este proxecto, modificado con ordenador... que proxecto con pasión non se vai a facer? Bueno, dos meses vamos a poner non é nada modificado. Bueno, a ver, sigue. Habría algunha, para ver, quero dicir, algunha página web. En Mapama está. Nos pedimos o proxecto... Na página do PP ou donde? Mira, non había. Paula, pedimos o proxecto a costas e está... Paula, está colgado na página web do Concello. Está o proxecto colgado na página web do Concello. Vale, yo pedimos para ter a exposición pública, para que o pudiera ver quen quixera, e está colgado na página web do Concello. Efectivamente, na página do Mapama tamén pode acceder calquera. Pero bueno, se queres ir ao do Concello, está ali para ver. Quintela, bombeo do Molle de Esteiro. Pois, tristemente, si leva tanto tempo o trámite para poñelo a funcionar. E digo tristemente porque desde o momento en que Augas de Galicia fixo entrega formal da obra, porque reciben eles e nos comunican aquí o tendes, entregáronos sin a comitida eléctrica, se iniciou, se preguntou se había algún expediente aberto para facer a comitida eléctrica, se nos dixo que non, se iniciou un expediente, nos requiriron documentación, se lle mandou, houve un pequeno problema donde había que pagar unhas taxas por anticipado e de intervención, dixeron que non se podía pagar por anticipado, se acabou resolvendo ese pequeno inconveniente con tempo, despois me comunican que generaron un CUPS para poder contratar cunha potencia inferior á do boletín que nos aportaron dunha vez que fixaron a obra e agora mesmo está pendiente dun reforzo de línea para darlle a potencia que indica o boletín da instalación. Cando vai ser, non o sei. Agora mesmo está pendiente do reforzo de línea porque generaron un CUPS para 17 kilovatios e o boletín indica que son 27. Con fenas a tope.
Bueno, seguimos sin saber nada da reclamación da Illa da Creba e con respecto ao aceite eu non sabía nada, pero lle comunicaremos ao GES porque eles seguro que teñen con que eliminalo, vale? E en canto ao plan de mantemento xeral, a ver, agora mesmo non temos persoal subvencionado ou contratado, apenas creo que hai 2 persoas de risga e pouco máis, e o plan de mantemento, aquel plan que presentáramos que era así moi básico, está seguindo a Brigada de Obras, está levando conta según a época do ano as necesidades que hai, que se cementerios, que se colexios, que se xardíns e que tal, está o levando e eu creo que bastante ben. E o que está fallando precisamente por ter en conta estas zonas máis amplias, colexios e demais, pois son os camiños das parroquias, os camiños máis rurais, e o que está quedando máis colgado, porque co persoal que hai, ou fan unha cousa ou fan a outra, non dan para todo. Non, hai pouquísimo tempo que foron aínda, que lle deron un repaso a todos os parques e áreas recreativas, hai moi pouco tempo, que foron a todas, ademais. En Sorribos? Pois lle pasamos o... Samaín, os nenos perdíanse aí polo medio. En serio, tío, de Vanessa, Pois nada, pasamos o recado, pero sí que foron hai pouco, ou isto me trasladaron a todas as zonas recreativas, e deberon de ir, porque, por exemplo, en Tal, xente de Tal a mí me dixo, viñeron a limpar a área de Cabanas, de Agrobelle, pois sí, quedaron en eso, en que iban a ir repasar todas as zonas deste tipo, e a Ventín iban a ir tamén, non sei, pero bueno. A Sorribos en os días que non vou, pero... Bueno, pois preguntarei a ver a ver se quedou esa zona ou... Eu pasarei por ali, eso que está, rectificarei. Ou así. Non, se non está eu tamén lle darei o recado, se non está que vayan, Pero bueno, hai pouco tempo que me dixeron que lle van a dar un repaso a todas as áreas recreativas e zonas dese tipo, vale? Non dixo que non quedara Sorribos, a verdade que non o sei, pero miramos, comprobamos e listo, vale? Vale. Bueno, pois salvo que se me quedara algunha por aí, creo que está. Así que moitísimas gracias a todos e o deixamos. É unha pena que non se quedara o SOE para sacar a foto, porque a verdade que valía a pena a foto de toda a corporación, coas camisetas. Ya estaba preguntando.